É un placer visitar esta escola infantil por dous motivos. En primeiro lugar, porque estes nenos e nenas, estes 80 nenos, pois contan cunhas magníficas instalacións que abriron as súas portas hai 2 anos. Unha escola infantil que foi financiada íntegramente pola Fundación Amancio Ortega. En segundo lugar, que estes 80 nenos e nenas pois están atendidos polas mellores profesionais que forman parte desta escola infantil. Os pais e as nais de Lugo pódense ir a traballar ben tranquilos porque saben que os seus fillos, que o que máis queren, pois quedan todas as horas o día nas mellores mans e coas mellores instalacións. E hoxe, ademais, con esta visita, quero aproveitar a ocasión para anunciar e para darles a conocer a todos os pais e as nais de Lugo unha medida histórica, unha medida sen precedentes que acaba de tomar a Xunta de Galicia, como é a gratuidade na educación infantil de 0 a 3 anos para os segundos fillos e sucesivos, independientemente da idade que teña o primeiro fillo. Unha medida histórica na que a Xunta de Galicia investirá máis de 14 millóns de euros, se beneficiarán máis de 12.500 nenos e nenas, co obxectivo de darlle a todos os pais e as nais de Galicia cada día unhas maiores facilidades.